Boas tardes a todos e a todas. Estamos nunhas datas emocionalmente moi especiais. Todos temos seres queridos aos que lembrar. Quixemos aproveitar a ocasión este ano, despois xa dun primeiro intento no ano anterior, pero, bueno, estas cousas levan o seu tempo, o traballo de campo foi intenso. Queríamos sacar o tema do uso do galego nestes momentos tan especiais para as familias. Porque nos atopábamos sempre ca circunstancia tan singular de que familias enteiras que toda a súa vida falaron galego, sen embargo, nestes momentos impoñíase un pouco a inercia da derrota emocional e deixábamos seguir a inercia institucional dos costumes tan establecidos. E só quixemos lembrar unha cousa: se en vida vivimos con eles e con elas en galego, por que non lembralos e lembralas tamén en galego unha vez que nos despedimos e os traemos a colación facendo unha visita ao cementerio e especialmente no día do enterramento. Foi así como preparamos a exposición que aínda segue aberta na sala de exposicións da Oficina de Turismo do Concello de Ribadeo, exposición que vai finalizar con un acto simbólico, creemos que moi importante, porque con el imos lembrarlle a todo o mundo tamén eses momentos tan especiais, e con eles e elas vivimos en galego, tamén imos lembrados e lembradas en galego.